A Deputación de Ourense, en colaboración co Concello de Viana do Bolo e a Xunta de Galicia, organiza a 8ª edición do Festival Medieval, que se celebrará o vindeiro 19 de abril a partir das 6 da tarde na Praza Maior da localidade vianesa. Pois estamos espallando por toda a provincia ese interese institucional pola defensa da nosa identidade, da nosa cultura, do noso folclore e música tradicional, e esta é unha mostra máis. Este certame musical, que reunirá un cento de artistas, ten o obxectivo de dignificar os cantos de tradición oral. Así, haberá unha homenaxe á memoria de Jacinta Fernández Alonso, cantora de Lentellais, o Bolo. Cada ano, sempre vamos mellorando, esperemos contar ali con todos vos, onde é algo que seguimos triunfando con el, cada ano máis grande, moito mellor. Xente desta é a que mantuvo a cultura de Galicia, eses vellos romances que conforman un dos traballos máis bonitos que pretendemos facer da Escola de Gaitas, que é a edición de cancioneiros. Jacinta foi unha das mellores informantes dun traballo que leva como uns 500 cantares. Actuarán os boteiros e os fulións de Viana do Bolo, trompetistas a usanza medieval, David Bellas, Blandina de Cotarós, Lara Sotelo Nogueira, Rogelio da Cebeda, Cantareiras da Limia, Fiuca de Tribes, Digna de Vilanova de Tribes, Nadia Vázquez e a Real Banda de Gaitas da Deputación coa Coral Candea de Viana. Máis que nada porque é moi interesante, porque recolle todo isto pois un pouco a memoria dos nosos ancestros. Ademais, poderá seguirse o festival vía streaming a través da web da Deputación de Ourense.